Estamos na nova terminal de Santiago, hoxe é a súa presentación oficial. Como vedes, está cheo de visitantes, xornalistas e incluso figurantes. As tendas están abertas, a pesar de que ninguén merca, obviamente, nin ninguén pois está realizando ningún tipo de compra. Estamos entrando no que sería a sala de embarque, unha sala de embarque bastante grande, e incluso moi espaciosa. Hoxe estarán aquí o presidente da Xunta e o ministro de Fomento, o José Blanco, na presentación, e ademais de numerosas líderes políticos. Adolfo Domínguez,